Hai xente que pensa, hai quen pensa que se pode desconectar unha cidade do resto dun país. Hai quen pensa que coa súa cidade chega, que non se precisa ninguén máis, e mesmo se atrevían a decir sarna, sarna para os demais. Isto que fai feliz a 1%, a ese 1% que está regodeándose nos seus reservados, nos seus salóns, de que tentemos enfrentar a pobres contra pobres, a dependentes con prestación de dependentes sin prestación, a parados que cobran esa prestación por desemprego con aqueles que non a cobran, que enfrentemos os precarios de Novo Mesoiro cos precarios de Navia, que enfrentemos os xubilados de Teis cos da Gaiteira, ou que enfrentemos as mulleres de Colla coas mulleres de Monte Alto. Pois iso xa no noso país non ocorre nunca máis. Iso é o pasado. Nós somos o futuro. Porque mentres algún pretende enfrentar a pobres contra pobres, a xente común contra xente común, outros, aqueles que arruinaron as empresas que tanto nos costou construir dende abaixo, aqueles que arruinaron as caixas de aforros, aqueles que só pensan no seu beneficio e aqueles que só pensan en que os demais temos que vivir do seu refugallo, aqueles están contentos. Nós temos que estar unidos e unidas pola decencia, unidas polo traballo de tanta xente que se ergue todas as mañáns para sacar a súa vida e para sacar o noso país adiante, unidos como están a Coruña e Vigo, unidos como estivemos por un penalti, por 2 penaltis. Pero non vos preocupedes, porque este domingo, coa nosa axuda, coa vosa suya, Alejo e Diukic van a marcar ese penalti. Este domingo vamos a rematar o que hai anos non puidemos facer. Porque este domingo decidimos unha vez máis o noso futuro. E non é igual o que decidamos, porque non somos iguais. A xente do Partido Popular, os dirixentes do Partido Popular e nós non somos iguais. Eles son o partido da corrupción. Eles son o partido das caixas B, das tarxetas black. Non somos o partido da decencia, somos a xente sinxela, xente honesta, xente que traballa. Eles son os dos privilexios, son os que lle gustan as clases preferentes, son os que lle gusta os reservados e os salóns onde non se misturan con nós. Nós somos a xente da normalidade, a xente que cree no traballo, a xente que cree en erguerse cedo cada día. Eles teñen uns amigos que non son os nosos. Eles teñen como amigos a Bárcenas, a Soria, a Rita Barberá. Eles teñen amigos nos consellos de administración. Nós teñemos os amigos nos comités de empresa. Temos amigos na cola do paro. Temos amigos en Londres que tiveron que marchar porque aquí non tiñan un futuro. Os seus amigos son os que arruinaron as caixas e se sentaron no banquillo por iso. Os nosos son os preferentistas, os que se viron estafados. Os seus amigos afundiron Pescanova, os nosos votaron anos e anos tentando levantala dende abaixo. E ese é o pago que recibiron. Non somos iguais, claro que non. Eles son o Pepe de Gürtel, e como Pepe de Gürtel esconden a súa marca, nós a temos aquí, ben grande, ben clara, porque estamos orgullosos e orgullosas do que construímos, porque estamos orgullosos e orgullosas deste instrumento para a revolución democrática no noso país, deste instrumento que vai permitir que Luis Villares sexa o mellor presidente que nunca tivo este país. E todo iso vai acontecer este domingo. Así que as enquisas estes días nos dan empate técnico, pois temos que desempatar. Non nos podemos fiar aí das enquisas. Se fose polas enquisas, eu non sería alcalde da Coruña. Se fose polas enquisas, Ada non sería alcaldesa de Barcelona. Se fose polas enquisas, José Manuel non tería sido o terror de Alberto Núñez Feijóo durante estes 4 anos. Se fose polas enquisas, Pablo non sería a maior preocupación de Mariano Rajoy e do IBEX 35. E se fose polas enquisas, Eva, Carmen e Luís non estarían xa preparando as maletas para mudarse ao Hórreo e a San Caetano, que é onde van a estar os próximos 4 anos.
Claro que sí, así que ánimo, nos quedan 4 días. Outro día me paraba unha veciña na Coruña, me decía: alcalde, isto é cansado, levamos un ano e pico, isto é cansado, tantas eleccións, este Pedro Sánchez tocando as narices, que non quere que formemos un goberno de progreso, e a iso hai que sumarlle a batalla de cada día, os fillos, os netos. Xa non teño tempo para ir aos mítins, pero eso non quere decir que este desilusionada, non quere decir que este desesperanzada. Estou cansa, pero non estou rendida, como tantas veces, porque a xente do noso país, se algo sabe, é de non rendirse, se algo sabe, é de non resistir. Polo tanto, algo aprendín outro día escoitando a esta veciña, aprendín que nunca estamos sós, aínda que ás veces o pareza, que non estamos sós cando estamos aquí nas prazas, que nos vemos, que estamos xuntos, que vemos o poder, pero ás veces chegamos a casa e nos podemos sentir un poquillo sós, pero non é así, non é así. E este domingo vamos a demostrarlo, vamos a demostrar que somos xente forte, xente que resiste, e vamos a chegar aos colexios, e nos vamos a recoñecer, e nos vamos a mirar aos ollos, e vamos a coller a mesma papeleta, e vamos a encher as papeletas de urnas de En Marea, porque este domingo vamos a marcar ese penalti, claro que sí. Porque somos, claro que sí, din que non somos ninguén, claro que non somos. Somos ese ninguén que decía Balbino, pero somos milleiros, somos a xente real deste país, somos a esperanza e a memoria, somos a xente maltratada, somos as mans que limparon o chapapote mentras outros iban de caza, somos os mariñeiros do cerco, somos as xentes en casa, somos as mulleres as que matan por ser mulleres, somos a mocidades en futuro, somos a universidades en saída, somos a calefacción apagada, somos o comedor do colexio, somos os recibos en pagar, somos aqueles que vagan por Europa preguntándose onde rayos está Europa, somos a man en alto nas prazas, somos o desexo común, somos a revolución democrática, somos aquí e agora, porque queremos vivir aquí, non donde Angela Merkel nos mande, e queremos vivir agora, non cando a hipoteca non lo permita, pero somos tamén, e eso sí que non contaban, somos a xente rebelde, os gobernos competentes das cidades rebeldes, somos 15 meses de políticas radicalmente diferentes, políticas de sentido común, políticas para a maioría social. Somos o que vos quixestes que fósemos, quixéstelo en maio, ídelo querer agora, somos a marea coa que non contaban, somos esa marea que non saía nas previsións do tempo, somos a alegría que non souberon diagnosticar até que era demasiado tarde, somos a primavera que non quere rematar, somos o imposible, somos o milagro, e por iso nos teñen medo, así que non os quezades, este domingo imos facer o milagro outra vez, vai acontecer, contadle a todo o mundo, os veciños, os amigos, as amigas, os compañeiros, este domingo vai acontecer, vamos a recuperar a ilusión, levade a todo o mundo con vos aos colexios, porque sí, porque chegou a hora, porque é o noso momento da xente. E este domingo, unha vez, imos rematar ese penalti, imos dicir que sí, que agora en Galicia hai marea. Dende que teño uso de razón política, sempre admirei a unha persoa. Hoxe é para min un honor poder cederlle a palabra a esa persoa. Xosé Manuel Beiras.